Aquí estamos outra vez para seguir cas nosas predicións da tempada. Esta vez imos con outra categoría que nos mola mogollón, Eros, a preferente. E ímonos mollar, sen máis dilación, imos co vídeo. Bueno, pois... Vaya gaño, tío. A ver. Dari, esto non o cortes, esto que salga. Blanco e negro. Bueno, pois imos como sempre a nosa estructura. Campeón, os 4 de playoff. Os 4 descendidos, son 4, 4 descendidos. E o máximo goleador dos dous grupos de preferente. Imos co grupo Norte, Mou. Ti eres ben máis do grupo 1 que do 2, verdad? Pode ser, eu controlo entre comillas máis. A ver, é que o grupo seguro aquí non vale furar, quédanos un pouco desmano. Abraham. Son eu máis do sur. O novo fichaje. Abraham de Ribadavia, amigo. É certo. Fichamos un Ourense. Terra de viña e de amor. O máis sureño xa son eu, que estou na fronteira con Coruña. Ti es Pontevedrés. Eu bueno, Pontevedra, comezamos co campeón. E que tal levas eso? Sou de Pontevedra. Home, pois ti que crees, mellor que ser de Coruña. Tía, eu creo que a Coruña realmente eros que de Lugo, nós que estamos aí limítrofe, pero eu creo que a Coruña supera a calquera provincia. Sí, hombre, ten a venga. Santiago e a Coruña. Probablemente as dúas mellores cidades de Galicia. Pois eu discrepo contigo porque Tú eres un creo que hai que, coruño. eu creo que hai que dar moita importancia ao rural e ti solo falas de cidades, sabes? Pero bueno. No, pero por rural tamén podo... Bueno, No. Darío vais a cagar en todo cando este vendo esta canción. Non sei, eu polo norte nunca vi un furancho, polo sur sí que os temos. Hai máis, No, perdón, Hai hai máis máis. no norte que no sur, Viste? No, hai máis no sur. Eu Hai creo máis que no sur hai moito. Hai máis clandestino. Outro día Bueno, claro, estive como mola a mí, na clandestinidade. costa de Lugo e é bastante bonito toda esa zona tamén. Por É unha suposto. zona moi descoñecida por min, a Costa de Lugo. Pois moi Tería bonito. que ir máis, tería que ir máis. Está moi ben. Moito porto, As semelles e Asturias, moita longe. non sei por qué. Claro, Sí. porque está ao lado. Sí. Ah, é verdade, está. Bueno, pois imos agora sí con ese campeón do grupo 1, grupo norte de preferente, Eros, cale o teu. Se falábamos de límites, pois, por que non decir Lalín? Vale. Eu creo que vai ser o campeón, proxectazo. Quentada absoluta un ano máis co Lalín. Non quero é que é verdade, o Lalín é todo... Volve a repetir a aposta. No, este ano metos en playoff, como ano pasado, pero Volve a extinguir o pelo se ganan a liga. no. Este ano non, porque a liga non é tan clara. Entón non me vou mollar, non son gilipollas. Eu iba a meter o Lelín tamén de campeón, pero é que, non sei, conozo así un pouco, tal. Ainda estou ali nas festas, outro día, son un tío de Lelín, son un pouco de Lelín. Teña un equipazo, joder. Entonces, por eso, Teñen vos vou nomes. poñer ao Negreira que gaña a Liga. Moi boa. Eu tiña Negreira Porque tamén. o Lelín é que me parece, sí, o mellor proxecto, seguramente, pero creo que van cagar. É que é importante ser equipo, tío. Sí. E non sabemos aínda como vai funcionar este Lalín. A ver. Hai moitos nomes moi bons. Fichan a Cristian Liñares Sí. a base do que todos sabemos. Brais e Martín, Brais Vidal, É que é un equipazo. joder, Emi Carril. Manu Fuentes. Brais Prieto, Brais Prieto. Martín López. Pero é É un equipazo. É unha tolemia, é un equipo de Roberto Fernández. adestrador. A ver como funciona, eu teño dúbidas, entón de campeón vou poñer ao Santirso. O ano pasado metinos en descenso, arrepíntome por os meus Por pecados. eso viñeche de verde, non? Claro, eu son moi de Fabio, moi do Monte. Bueno, pois eres tan de Fabio que Fabio, sinto moito. Despois da contragafada deste ano, ánimo. Sí, a verdade é que pode que este ano acaben descendidos, pero eu vou dicir que gañan, é un equipo, a palabra equipo en mayúscula, Mou, como che gusta a ti. E creo que van sacar un montón de puntos do Monte, fora de casa son rocosos, estáse demostrando, teñen futbolistas moi bons, reforzáronse moi ben, non quero dar a brasa tampouco, pero é un equipazo. Non sei se estades de acordo. Estou tan de acordo contigo que o meu líder da categoría é o Santirso. Somos do Monte. Hai que poñer hashtag, somos do Monte. A cabra tira pa onde tira, Sí. Sí, o Santirso creo que pues, coincido. Reforzouse moi ben. Boa victoria outro día contra o Burela, Sí. Sí, con Non hat-trick de vou- Segade, que o comentamos ti máis dale Segade. Sí, que sí. está que é o capitán agora e é un tipo que non marca moitos goles e xa dá ese paso de marcar máis goles. Coidadiño. Non creo tampouco, pero bueno, sí que é un xogador ofensivamente aporta moito e bueno, é que suscribo o que dis. Ademais, por primeira e espero que única vez suscribo o que dis. Que vou dicir unha cousa a favor do Santirso, que é que o outro día contra o Burela amosaron unha cara
moito máis propositiva e de xogo de toque E por que é que positivo eso? porque outros anos pues, decíase, no, Bordalás, está. Pero iso está sentirse- ben, E cal é o problema? Non, ningún, pero digo que exhiben xa que esa pluralidade dun xogo que é algo a favor de Fabio. Mira como che cala o, que dá argumento. Tamén por digo, eu creo que un equipo para ganar a Liga ten que controlar a maioría dos partidos. Non ten por qué. Eu creo que sí. Non ten por qué. Ui, ollo aquí que entramos en Controlar. debate. Creo que normalmente Debate sí. táctico. Pero que é controlar? Ter, o sea, ter a posesión, ter máis oportunidades nos partidos. Un equipo que vai que ti menos información no partido, ten menos tiros a portería en todos os partidos, eu creo que ese equipo é moi difícil que gana a Liga. Pero moi, o moi Santirso complicado. non creo que sexa ese é como que dieros, outro día contra o Burela adapta Claro, o partido agora, e claro, eu creo que non é tampouco. ese é o salto que De necesitaba. feito, sorprenden ao Burela. Eu creo que si que o ano pasado si tachaba un pouco deso, que se falaba un pouco deso, pero é que este ano si queren. Porque eu creo que é eso. O Atlético de Madrid ganou ligas xogando sí, pero ganou unha. Dúas, pero bueno, nin xogando así, o sea. No, bueno, pero no segundo ano xa un Atleti máis propositivo que no primeiro. E ao final iso é engañoso, o sea, Pero eu Atlético- creo que necesitas eso. Ti se queres ganar unha liga, eu creo que necesitas propoñer O sea, moitas. Eu non estou de acordo. creo que te tens que adaptar tamén ao rival e probablemente se o Santirso xoga contra o Lalín emplea outro tipo de xogo contra o Negreira mismo. Aí. Claro, hai rivales, pero eu creo que na maioría dos partidos Pois eu vexo un equipo reactivo, o ano pasado era un equipo reactivo, este ano siguen sendo un equipo reactivo, que podes engadir máis cousas nesa pota, sí. Pero bueno, a esencia do Santirso sigue sendo a mesma, sería pegarse un tiro no pé, xogar outra cousa no monte, non sei se os tres de campo, o sea, Claro. é complicado facer outro Claro. tipo de xogo, e moi inteligente por parte de Fabio. Baixo o meu punto de vista. Sí, pero bueno, é interesante o que comenta Vieito, nunca vai dúbida ese debate, que eu non digo que xogue o Santirso dunha maneira ou outra. Xa. Eu digo que o Santirso, eu creo que non vai ganar a liga. Que En parte, Claro. por eso. E necesita tamén ter esa variante, esas variantes de xogo, evidentemente, para adaptarte ao rival, ¿no? Mou, ti que eres adestrador, Vieito, ti que eres adestrador. Por exemplo, o Negreira, o sea, eu creo que o Negreira vai ser un equipo que vai controlar a maior parte dos partidos, seguramente. Sí. Eu tamén. Sí. De feito, imos, que vos parece se pasamos xa a parte dos playoffs e a ver quen ten Eros. Pois eu teño a Negreira, teño a Santirso, teño a Sofán e teño a Ordes. Moi ben. Pois eu teño seguindo, eu poño a clasificación, que me mola, mollarme máis. Poño de segundo o Club Deportivo Lalín, de terceiro a Sociedade DC, que non sei que significa C. Deportiva Cultural, supoño. Deportivo Cultural Órdenes, Moi boa. cuarto Sofán e quinto Santirso. Cárgome as Cebras e o Oval, que están actualmente en As Cebras. no playoff. Sí Vale. que son as cebras, Sí. As cebras. Levo Sí. tempo sin escoitar dese animal. Moi ben. Moi bo animal que recén ascendido. Pois mira, eu meto ao Pol que bueno, esta falta de respeto a un conxunto como Pol que se reforzou a base de talonario con fichaxes que coñece moi ben Eros, como Sí. o gran porteiro que probablemente sexa o mellor da categoría, Javi Liz, e outros futbolistas moi interesantes que acompañan o que xa vio ano pasado, como Sí. Fernando Cuadrado, que vai ser probablemente podría ser o máximo goleador, non sei se alguén o ten. Considero Sí, que se va a meter. pero- Empezaron moi mal, sí, para que vexades que non son ventaxistas. No, pero creo Un punto levan. creo que o Pol vai se cociñar a fuego lento, ou creo que non lle vai dar ao final. Sí que é verdad que eu a principio de temporada tiñaos. Bueno, eu non meto aí. me escondo. Eu metos aí a liga moi longa. Playoff de ascenso para Pol, para Negreira, Lalín e ollo aquí, Dumbría é a miña aposta persoal para esta tempada. É un equipo que mantén a base e fixo boas fichaxes. O Dumbría sempre é un equipo. Sí, jodido, complicado, tío, un Dumbría, equipo da costa. hai que telo en conta, Fichan a Berto Unhas Fandiño. instalacións da hostia. Sí, confío moito no Dumbría que mantén ese bloque do ano pasado que foron nunha liga moi difícil como esa primeira autonómica no seu grupo. Sí. Foron moi sobrados. É E confío no sobrados. Dumbría. Eu a min quero me sonar que ganaron a falta dunha xornada. No, gañar. No, un par máis. con margen. De feito iban terceiros e houve aí un duelo directo Con Callón. e puxéronse primeiros. Club do Mar, o Callón estaba por aí. Sí, bueno. Pode ser. O ano pasado foi un equipo moi forte, ofensivamente con futbolistas Pero moi talentosos. Foi o Dumbría, pero Dumbría non... Bueno, Eu creo que sí que ganou con máis margen. Non ganou estou con seguro, marxe, pero bueno, eso. Eu confío neles, empezaron ben. Non empezaron mal a liga, non? De que van? Sétimos. Sétimos, ben. Creo que non perderon. 2 empates e No. unha vitoria. Bueno. Pois Atención. tristemente
coincido que o Dumbría vai entrar nesa Oye, zona noble. Vemos a liga moi parecida, Mou. Pois non tanto. Porque Se viene. O Lalín, mételo. No, non meto Lalín. Era visto. Non meto Lalín. Despois de meterlo campeón Non o metes ano a- que tes pasado. contra os teus amigos de Lalín. Absolutamente nada, a palabra amigo non leva nada en contra ao lado, non? Vale. Todo o contrario. Pero oye, estamos falando dunha predición a futuro que pode ser errónea ou pode chegar a bo porto. Dumbría, Sofán. Creo que é un equipo de Carballo que Todos os anos está aí. sí, Sí. Negreira Está ben? para min Santirso Negreira era a miña dúbida de quen quedaba de primeiro. Igual. Sí, Negreira eu creo que estaba en todas as quinielas como primeiro e segundo. Sí. E despois un equipo que non puxestes ningún, que é o Puebla recién ascendido. De Chofri, eu pensei. Sí, non? eu creo que, bueno, non Que bo sei. equipo. Estivo na cabeza. Moi bo Non equipo. sei se por tema presuposto hai moitos equipos superiores a eles en Non categoría. te creas, Este ano aí tivose que meter algo de lana, para ter a Chiño, para ter a Juan de porteiro, Claro, para... precisamente, por eso digo. Tú crees que hai panoja, Sí, claro. E bueno, Que hai guita. Porque hai moitos sitios tamén. veñen Sí. recién ascendidos, pero creo Sí, que Lalín é outra cousa. creo que teñen que facer un bo papel na Deberían. liga. É un equipo moi difícil de vencer. Sí, Eso sí que é verdade, e veñen tamén con esa dinámica moi positiva do ano pasado. Chofri sabe o que fai. Penseino tamén, pero non me quixen aventurar tanto. Dalles un ano máis. Lo que sí que é certo é que eu vexo os equipos moi ben traballados. A todos. Pero Todos. non só na preferente. É moi Fútbol complicado. moi modesto e tal. Ahora mismo Sí. todo o mundo ten unha idea clara do que ten que facer, se irá mellor, peor, pero sí que... Eso gusta, Está Creo moi que igualado. O fútbol galego está en moi bo estado de forma. Creo que se está enriquecendo un pouco... Sí, certas cousas. Sí. Pois que vos parece se pasamos a ese lado negativo, ese descenso que nunca mola decir 4 descensos, pero bueno, ou sí que mola, non sei. Va. A mí non me gusta moito. Eu porque sinto cómodo, Sintiste cómodo? Sí. No fan. Máis que os ascensos. Sí, moi cómodo, moi Para cómodo. falar mal... Non é falar mal, é decir que son menos vos que outros. Que é É dicir, o que ti crees que vai pasar, que é un triple totalmente absoluto. triplazo Básicamente. dende medio do campo. Moi claro todo. E como experto en triples. Moi claro todo. Que empecemos. No, que se non a roda queda... Despois Vale. Darío vais enfadar. Por favor, Eros. Pois eu baixo o Miño, o Dubra, o Cultural Maniños Mima. e o Pai o Saco. Baixas o paio saco, equipo difícil, e mantén a base. É que eu creo que vendo os que están agora abaixo, Pol non vai estar abaixo, seguro. Cidade de Ribeira creo que vai subir. A terceira. No, rendemento. Betanzos vai subir rendemento e Burela creo que se vai salvar. Pois mira, a mí o Cidade de Ribeira xeneroume dudas, Cambiou moito o equipo, pero bueno, ali sempre compite. É un Ten unha base, histórico, ten unha base boa. Sí. Aparte, o entrenador é o de sempre. Sí, Non pode sei. ser. Ti, Vieito, que... Eu metín a Cultural Maniños, o Sigüeiro, Pensei no tamén. o a Asociación Deportiva Miño, e a ese de Pol tamén o metín aí. Ostras! E metino porque creo que vai ser un ano de, non sei, non me gustan. transición. No, pero é que non me gustan estes equipos que se fan moito a golpe de talonario, sabes? E metes o Lalín de segunda. Coño, pero o Lolín, home, No, no. o Pol ven onde ven, o Lolín é outra cousa, para min. O sea, Pol- refiro a estes equipos rollo estudiantil que tuvamos na estrada. Entendo Sabes que que chega e tal. E nestas ligas, cando fas un equipo novo, empezas mal, xa. pode ir a cousa moi mal. Entendo. Entonces, bueno, aposto polo Pol, É que polo por- descenso do Pol. Por talento, tío, simplemente. sí. Por moi Sí, pouco O tempo Pol que non sexa. baixa. Bueno, vale, eu meto, coincido bastante con Eros, de feito, porque metín ao Dubra, ao Cultural Maniños, que metemos todos, ao Miño, que metemos todos, e meto, ollo aquí, que tiña moitas dúbidas, pero metín ao Burela. Metín ao Burela e mira que me gusta, teño a Jairo Campo aí, que o presi é un boa xente por ali, pero vounos descender. Mira, A xente non implica que... Sí, por eso. É porque me molesta ter que decir, creo que van descender, pero é que hai moito. mira, eu non meto a Burela sobre todo por dous factores. Contanos. Primeiro, Amarosa é un campo Moi bonito. dificilísimo Pasei outro día por ali. polo aire. Porque ao final ese evento Está ao lado do os do mar, Burela están acostumados,
pero os outros non. É como xogar en Bolivia na fase sudamericana de A 6.000 metros. O peor é que mal de altura. Pasa que ali está... en vez do mal de altura é que Mal o balón che volve cando lle metes un zapatazo. Amarosa, tío. É que é unha dificultade engadida que ollo. E logo Como creo gestionan eso ali en Burela? Péganlle diferente a pero No, pero Acostumado. acostume De andar ao no mar final. e tal, ir a pesca e... No, pero un pescador sería bo xogador do Burela. Pois No. probablemente moitos dos que xogan son pescadores. non o sei. Pero Non o sei, acostuma ao Moito africano, final todos, moitos africanos, cando te acostumas a xogar en terra, pues colles ese hábito de xogar contra ese factor. Eso creo que no Burela que vai ser un punto. E logo hai outra cousa. Creo que é un equipo con un proxecto moi serio de base, de moitos chavales xurdindo que levan anos xuntos, Pode ser. e que creo que eso que ao final que lles vai axudar moito. Pode que me este equivocando, evidentemente. Cal é a peor circunstancia que para vos se ve nun campo de fútbol a nivel meteorolóxico? Para min o vento. Granizo. Para min o O vento. vento. Granizo para o partido. Eu xoguei con granizo O e- vento, tío. Se combinas con un pouco de auga fría... Decía un entrenador meu, sempre, o peor enemigo do fútbol é o vento. Ben, claro. Sí, eu penso que o vento. Realmente é que co aire, tío, o sea, que chuvia da xogado, o color da xogado, tal, pero co vento, tío, a que lle pegas, eu non... Condiciona, Condiciona. Como se Moi. chamaba o campo, perdón? Amarosa. Amarosa. Histórico, É Amarosa. precioso, eh? Sí, Bueno, sí. bueno. De feito molaría ir, pero bueno, todo se andará, non? Cando sexamos máis grandes e teñamos un coche propio de empresa. O furgoneta terá que ser. Sí. Arroba empresas de automoción, por favor. Tócame a mí. Mou, ti que dis? Bueno, pois eu descendo ao Cultural Maniños, que creo que leva un 4 de 4. Pobre, sí. Penso que ao mellor se salva. Eu descendo ao Miño, que creo que tamén leva un 4 de 4. Efectivamente. Eu descendo ao Paio Saco, que creo que Oipa. tamén fomos Solo un par dous. deles, Moi os ben, que- Mou. Estades moi equivocados cos demos verdes do payosa. Pode ser, como tío ano pasado co Santirso. Tamén incluo aquí a un equipo que pois a día de hoxe está segundo na táboa, que son O as Vitoria. Cebras, o Vitoria de Coruña. Eso sí que me sorprende. Creo que vai volver á primeira autonómica. Ademais, ben. O sea, tú dis que non volve ganar un puto partido. No, Quedan con 7 puntos. Algún ganará. Chegan aos 10. Algún ganará. Sí, non vai ser unha cuestión de rápido de Bouzas ou algo así, pero sí que eu creo que van. Moi ben. O ano que estuve un entrenador en preferente, creo que acabou o equipo, bueno, votaronnos antes de acabar a liga, pero creo que acabou o equipo con 8 puntos, Sí, Aquel acorde, estudiantiles, tal. xogara contra aquel De Baliño, Fora o ano no que hubo récord de puntos na categoría ganara As as Pontes con Con Charlie. 100 puntos. Con ou Charlie. Estaba Charlie. Charlie, estaba Cabarcos, tío, que pasa. Sí. Sí. Bo equipo. Moi ben. Ascenderon as Pontes e Arzúa. Sí, xusto. Buah, que Foi anazo. ano que se Orzó. Que memoria. Estaba Iker, creo. É ¿no? que xogaba, entón. Eros ainda era un rapaciño pequeno. Sí. Aí rompín a En que ano é ese? Pues debe ser De 2000. feito 19, pode Tiña ser. Foi. 18, 19 ou 19. Eu con 18. Ganamos en Sarri, de feito, un 2, o único partido que ganamos. E iba Sarri, a Sarri na primeira ganamos un 2 ali, tío. Nós de Eu últimos. no 18, no 19 fixen 16. Non ten moita relevancia. Eres un adolescente. Pasamos aos goleadores. Sí. Eros, esto rapidiño que se non vai se nos vídeo. Diego Estevez, do Dumbría. Claro. Cristian, Clarísimo. Non hai moito que dicir. Cristian Liñares, Club Deportivo Lalín. Repite Cristian Liñares, bota de ouro de preferente. Eu creo que sí, no Lalín, como equipo por detrás, debería. Marcou xa Cristian. Marcou un gol, creo. Ajá, vale. O primeiro día. Perdón unha cousa. Cantos goles vai marcar o Bot de Estevez este ano? 21. Este sí que é goleador, Eu, Cuidao. Cristian, vou dicir 20, veña. Menos que o ano pasado. Eu considero que vai ser Diego Estevez tamén, do Dumbría. Un pouco en consonancia con metelos en playoff. E creo que vai marcar 24 goles. Moi bien. Bo, é que eu non quería coincidir, pero é que sí. Diego Estevez. Sí, Diego Estevez. Cantos goles? 28, 29. Carallo, é que ven de marcar en primeira que cantos foron, 29 ou algo así. Sí. Unha barbaridade de Máis de goles. 40 goles o ano pasado. Sí. Sí. Bueno, pois mira, non tiña ese dato, pero Aquí estamos. Está ben. Non está nada mal. Pasamos ao preferente sur, rapaces. Pasamos a preferente sur. Peñaeros, pois dalle o campeón de preferente sur. O Cultural Areas. Moi ben. Non teño motivos. Eu Por a cara, meu. Gustou o nome, dixo, oye, padre, está ben. No, é un campo No, histórico equipo, moi bonito. equipo que o ano pasado fixo ben.
Sí, pa sempre diante. están aí. Está sentado, sí. Eu coincido con Eros, tamén puxo o Cultural Areas, equipo de Iago Yao, xogador histórico, que me horripilaba cando xogaba no Celta, pero que como entrenador moi ben. Sí, sí. Así que Cultural Areas. Vale, pois eu metín ao Lemos. Cambio de grupo do Lemos, gustoume moitísimo o equipo que ten. O Lemos, O club, eu creo que vai estar arriba. Porque, Vai furrular, Bueno, Eso seguro. manteño en base, ficharon Forte unha vila futboleira, moi futboleira. Sí, mola é un club moito. histórico, o Lemos, é dos máis antigos de... Sí, sí. Eu opino dos máis antigos de Galicia. Exactamente. Non Sí. sei si pues, Campo los que bonito. máis. A Pinguela e considero que Bonito, moi forte. bueno, eu considero É broma, que é broma. van a estar aí arriba. O sea, aí arriba de Campeón. ¿no? Van a gañar a categoría a pesar do cambio de grupo. Van demostrar que o norte pode ser superior ao sur. Vos acordaste dos playoffs do ano pasado? Sí, sí, correcto. Pensei no moito cando estaba facendo a predición. Eu tamén o pensei moito, xa Estás vos tirei arrepentindo por... ahora. No. Claro, canto fai o Lolín? O Lolín antes estaba no grupo sur, no preferente sur. É que fixeron unha cousa moi Estaba rara. os Tradanse estaba tamén. Xa ves. Mou, Atios. vale. Vale. Perfecto. Sin algún motivo aparente, algún futbolista que te chame a atención do Atio. Sí, moitos, pero van ganar Xoel Piñeiro, van ganar a dianteiro. categoría sobraos, holgadamente. Joder, pois eu non o creo. Fácil. Vamos a playoff. Playoff, o Lemos, evidentemente, é un proxectazo, o sea, é o que non puido ser, porque sei de algún nome que estivo cerca. Porriño, Valadares, en condición de recién descendido, Ajá. e Moaña, que xa quedou aí a nada o ano pasado, pa diante. Teño este ano dúbidas, sí. como Aña. Perderon a un futbolista moi importante como a Marconte e non sei onde anda, creo que está sin equipo, non o entendo. E sinto como Aña perdeu do ano pasado a este. Bueno, Eros penso ao contrario. Perfecto. Eu, segundo Lemos, terceiro Moaña, cuarto Unión Deportiva Atios e quinto Pontevedra B. Ainda que non empezou ben. Está ben. xogada. Un filial. Gustaríame que entrara o Portonovo, verdad? Que é un equipo que lle teño cariño de sempre. Sí. Pero creo que vai ser o Pontevedra B. que se mete Moi ben. Espérate que o Porto non. Eu meto o Porriño, Cultural Areas, Centet e ollo que meto tamén nin máis nin menos que Ontela. Equipo Ourensán. Sí, un equipo sólido, non recibe goles, non encaixa, sí, pode ser. Bueno, pois as miñas predicións, Cultural de Areas, o Porriño Industrial, Centez Academy, Ollo, metemos os dous. Fichou ben, Perdeu futbolistas vos, pero tamén... pero sí, eu creo que poden dar aí un nivel interesante. E despois nesta última plaza teño tantas dúbidas. Que é complicado isto, É moi difícil. Preferente sur. tírate un triple, Tira vamos. un Si hai triple. moitos... Por suposto que É vou tirar. Sporting, De será. feito tiño mal apuntado. Teño que confesar, porque Sí, sí. sí, porque para min o campeón é o Atios. Sí. E volvín meter o Atios, sempre o teño tan seguro que Pois di outro, que tío. Tírate un triple de primeira. Así que ahora sobre a marcha O Sporting Celanova, de Quintada. o Sporting Celanova que teña cuidado, eu creo que polo nombre, Alerta Navia. Ollo, alerta Navia dando Opa, sorpresa. recién ascendido, Ascendido, igual que Antela, etcétera, pois sí. Equipo mítico, tamén desta categoría. Sí. Preferente. Moi ben, pois aí quedan esas Activen apostas. todas as alertas. Eros, fai o descenso. Faimo o descenso, 4 equipos. Descenso. E non digas tide. A ver. Tide. Choco, Umia e Beluso. Mima, coincidimos unha vez Pois máis. eu coincido bastante tamén con Eros, bastante, porque metí tamén o Tide, metí tamén o Beluso, sí. metí tamén o Umia, pero eu o ano pasado decidiron moito Sánchez que o meter arriba e non chegou este ano vamos meter en descenso. Cárgalos, joda. É o que hai. Sí. Vale. Creo que vai ser unha mala temporada do Sánchez, moitos problemas disciplinares, extradeportivos, deportivos en todos os lados, e creo que van baixar. Problemas Augúraslle Deportivo. un presente negro. Non sei, pero é o que digo, está moi igualado. Eu creo que, bueno, ao final é un club que tampouco pode ter tanta afición como outros. Vale. Claro, como Sánchez, é moi ben. Perfecto, pois eu, mira, vou meter no descenso ao Tide, ao Beluso, ao Choco, que o ano pasado estivo descendido e administrativamente Librou. librou, e tamén ao Umia. Dixeno xa, non? Sí. Dixen, vale, eses 4. Cales, perdón? Tide, Beluso, Choco e Umia. Bueno, pois eu
O Beluso, recordade, despois dun ano espectacular con Mister Villaverde. Sí, xogaron playoff e fixeron... Fixeron unha tanda de penaltis. E manteñen algún futbolista do ano pasado, pero bueno. Fixeron unha tempada espectacular, Pero pero non este hai ano coche. non a van facer, eu descendo o Beluso, descendo tamén o Tide. No momento onde Mou, que foi o máximo defensor do Beluso durante toda a pasada tempada, Xa. sendo Beluso, É que van. baixen. É o que hai. Beluso, Tide, o Umia, que tamén O Messi vos que non digo- lo cargamos todos. Tamén vos digo unha cousa. O ano creo- pasado foi igual. Creo que é un quedou. equipo que destes que estamos dicindo que pode ter a capacidade de cargarnos a boca de xeito Home, O claro. Umia, non? Sí, eu creo que sí tamén. Outro ano máis. De Eu xeito o Umia extraordinario. tiña dúbidas. Eu O que pasa ninguna, que pero creo que sí que nos pode Estou entre caer. Choco e Umia dubidando moito. E o que me falta é a miña pedrada que é o Portonovo. Joder. Bueno, Vale. interesante. Imos cos máximos goleadores para rematar xa estas prediccións de preferente. Por suposto, eu teño un clarísimo. Fito Imperiale volverá a comandar a lista de goleadores. Estou farto. Con cantos goles o bo de Fito? 24. Carallo. Eu teño a Javi Vila do Cultural Areas en consonancia co campeonato de liga que van a cadar. Creo que vai ser o pichi de categoría Javi Vila con 19 goles. Carai. Eu coincido outra vez con Eros, por desgracia, ou non. Non quero dicir que seja unha desgracia coincidir contigo, Eros, pero... En moitas cousas, sí. Fito Periale, ex do Vilalbés, volve á súa categoría, a unha categoría que se llama moi ben, e vai marcar... Non ves para a terceira logo, polo que acabo de dicir. Tivo a súa oportunidade no Vilalbés, non estivo acertado, aínda que confiamos moito, seguramente volve a xogar en terceira ref, pero creo que este ano vai ser o máximo Colemos, goleador. ademais. Colemos, e vai marcar 18 goles. Está ben. Boa tempada, Sí, é o dianteiro, boa zurda, gústame. Pois eu confío moito, bueno, pois neste Céntez, como é? Centet. Céntez Academy. O que ti queires, tío. Que significa É un equipo Céntez? inventado. Sabémolo. Cente. Sabe Abraham? Nada, inventamos. Vale, inventaron. Son Centets, como o peluche da película. Sí. Bueno, Menos mal que en Pelis hai dúas solas desas, non fen. Hai dúas, non? despois deste apunte Tez e Tezos. cinematográfico de Moi boa Eros esa López, frase. eu quédome con Adrián Fernández Veloso. Apunten apunten este nome. Vai dar ao Centez a friolera de 14 goles, vai estar moi barato. Vai estar moi barato o máximo goleador neste grupo Que sur. reventamos os micros. E eses 14 goles, pois, bueno, ningún de vos meteu 14 goles na vosa vida. No. Eu sí, Eu sumando todos os que metí non chego a En terceira 14. autonómica En terceira metiches. autonómica en Alevín. Pois eso, contra, bueno. Entonces, sí, esa é a miña Perfecto. pedrada. Pois ata aquí as nosas prediccións da preferente foron espectaculares, pensamos Seguramente pouco acertadas. repasadas a final Moi da pouco. campaña. Hombre, co meu sistema de puntos completamente infalible. Exacto. Así que nada, non? Sabe, un saúdo pos furiños, gracias por estar aí, comentade o que credes vos, non? Que foron, bueno, comentade os vosos pronósticos tamén. E dos campus B de fútbol. O de sempre. Seguídenos. Importante. Menos pola rúa, Por lo demais nada, seguiremos aquí falando, como sempre, Do fútbol. Que máis? Nos gusta.